Bueno, bos días. Empezamos, rematado a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, a proposta da Axencia Galega de Turismo, dada a proximidade, dentro de un par de semanas, quedará un ano exacto para o comezo do Xacobeo 2027, por lo tanto, todos os actos e os trámites necesarios para a súa preparación. Este é o momento de tomalos, e un dos máis importantes foi o que hoxe aprobamos en Consello da Xunta de Galicia, que lle deu luz verde o Plan Director de Patrocinios para o próximo ano Xacobeo 27, que o que busca é ordenar e estruturar todos os eventos que poidan ser susceptibles de ter un patrocinio con fondos vinculados a esta celebración. Por lo tanto, o que queremos é optimizar o gasto, maximizar a complementariedade entre os diferentes actos patrocinados, por suposto, fomentar a colaboración público-privada, dado que moitos destes actos serán subvencionados coas aportacións dos patrocinadores do Xacobeo. Por lo tanto, o que imos facer agora, por un lado, abrir, dado que ahora mesmo xa o período fiscal de bonificación xa está aberto, xa abrir dun xeito máis proactivo a captación de patrocinadores e, ao mesmo tempo, lanzar unha convocatoria, farémolo en próximas datas, non hai tomado este acordo, a que se poidan presentar eventos que queiran vincular a súa celebración os posibles patrocinios que podan ter con cargo ao Xacobeo 2027, por lo tanto, formar parte da programación dos actos que se fagan con motivo do Xacobeo 27. E unha vez que se vayan recibindo as propostas, cando se faga a convocatoria, serán valoradas por unha comisión avaliadora que estará integrada por personal especializado, que se dará a coñecer tamén, e que valorará pois, o impacto social, cultural, económico, deportivo das iniciativas que se presenten, así como a proporcionalidade e a eficiencia do financiamento que solicita cada unha, e a partir de aí pois, faránse os contactos cos posibles patrocinadores, os asustes que sexan necesarios, negociación con promotores. Por tanto, o que facemos é traballar con previsión, traballar tamén con plena seguridade xurídica, deso vai este plan aprobado hoxe, e tamén intentando favorecer a máxima igualdade en canto ao acceso ao financiamento daqueles que queiran realizar actos dentro da programación do Xacobeo. Tanto, empezamos agora, lóxicamente se despregará durante os primeiros meses do ano 27, pero este acordo é o que supón este plan director de patrocinios o pistoletazo de salida que en sucesivas datas, a partir de agora, será presentado pois, a todos os posibles interesados, tanto patrocinadores como programadores de eventos a patrocinar. Cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería de Presidencia, hoxe fixemos, como viñemos facendo nestas últimas datas, ahora xa con datos moito máis pechados, está rematando o ano, un balance das axudas que a Xunta de Galicia convocou e foi axudicando para reparar os danos da vaga de lumes deste brao. Hoxe avaliamos que a Xunta concedeu, a día de hoxe, 17,3 millóns de euros en axudas para os afectados, cuyo desglose é o seguinte: 67 para propietarios de vivendas, para axudas relacionadas con alugueiro temporal, con reconstrucción, rehabilitación, 67 axudas, 3,8 millóns de euros, xa están pagadas o 95% das axudas. Falta un 5% que está a expensas de diferentes trámites e justificacións parte dos propietarios, pero un 95% xa está pagado. 100% pagado as indemnizacións ás persoas que resultaron feridas, foron 20.000 euros. 15 axudas a empresas das zonas afectadas por valor de 2,2 millóns de euros. 62 achegas para tecores e outras 16 para restaurar espazos naturais que tiñan algunha protección e que arderon, 900.000 euros. Explotacións gandeiras, agrícolas e forestais, xa están aprobados 484 expedientes ou a expensas dos últimos trámites para aprobarse, entón ten unha certa complexidade, son os que máis tempo leva tramitar, pero xa digo, a mitad xa están aprobados, o resto esperamos daqui a final de ano aprobar bastantes máis, e o importe son 5,2 millóns de euros. E, por último, convenios de colaboración con 46 concellos, máis de 5 millóns de euros,
Todos os que solicitaron adiantamento de cartos e que cumplían os requisitos xa teñen adiantados, máis da mitad xa dispoñen dos cartos necesarios que van para apoiar a restauración de bens municipais afectados, compensar os veciños que colaboran na extinción dos lumes ou financiar tarefas de control da calidade dos servicios municipais, sobre todo a calidade da auga potable. E, por último, asinamos 25 convenios con concellos e comunidades de usuarios para controlar a calidade de auga para consumo humán, cando eran traídas vecinais. Aquí investimos algo máis de 80.000 euros. Por lo tanto, insisto na cifra, máis de casi 17,5 millóns de euros, unha parte moi importante xa pagada ou á espera de trámites administrativos que na súa maioría xa non dependen da Xunta de Galicia, sino de cumplimentación dunha serie de trámites por parte dos beneficiados, e teño que volver a facer, comentando, cumplimos o compromiso de eficacia e de rapidez a que nos comprometimos, que ademais agardamos que estes 15 días se poida avanzar tamén bastante, non podemos chegar ao 100% en todas as axudas, pero sí que nos acercaremos bastante na maioría delas. As únicas axudas, teño que recordar, do Goberno Central, convocadas a día de hoxe, son as dedicadas a gandeiros e agricultores, menos de 15 días dende que se convocaron e, bueno, a parte da celeridade na tramitación, a diferencia, son axudas que como máximo chegan a 10.000 euros, as de axudas a gandeiros e agricultores convocadas pola Xunta de Galicia poden chegar ata os 200.000. Cambio de Consellería de Acordo, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos convocar as axudas, incrementando máis un 16% respecto á anterior convocatoria, axudas para a produción de proxectos audiovisuais galegos no ano 2026. O audiovisual galego está vivindo un dos seus mellores momentos, Xirat é o mellor expoñente, pero hai outros moitos e a todos queremos intentar axudar e, polo tanto, serán 3,5 millóns de euros as que dedicaremos a axudas a producións audiovisuais galegas durante o ano 2026, que irán tanto para longametraxes, de ficción, de animación, documentais, curtas ou series de televisión. A proposta da Consellería de Medio Ambiente, dous acordos, un ten que ver coas axudas que lle damos aos concellos para que poidan cumprir coas súas obrigas en canto a saneamento e depuración municipal. De feito, dos 152 millóns de euros que vai haber nos orzamentos de 2026 para Augas de Galicia, o 70%, 109, van dirixidos a colaborar cos concellos. E este acordo vai nese sentido. Os acordamos asinar un convenio co Concello de San Cristóbal de Cea para renovar e poñer en marcha novamente, a día de hoxe non está funcionando, a depuradora de augas residuais. É algo máis de 1 millón de euros. Son as instalacións que levan tempo paradas co conseguinte deterioro e que, ademais, tiñan bastantes deficiencias. Hai que dotarlas de tecnoloxía para ser máis eficientes. Este 1 millón de euros vai para esa finalidade e volvela a poñer a funcionamento a pleno rendimento e a plena eficacia. Outro acordo da Consellería de Medio Ambiente, hoxe acordamos destinar 2 millóns de euros para seguir colaborando cos concellos para que tomen medidas dirixidas a paliar as consecuencias do cambio climático, das diferencias de temperaturas, a mitigar eses efectos, pois plantando árbores, habilitando zonas de sombreado en parques e prazas, construindo xardíns verticais e cubertas verdes, poden ser, xa digo, 2 millóns de euros destinados aos concellos, poden recibir axudas ata 60.000 euros, e se o proxecto fora moi singular e moi específico, incluso se podría chegar a máis. A proposta da Consellería de Facenda nas competencias de Antega, pero tamén coa Consellería de Presidencia nas competencias de Xustiza, aprobamos un acordo que se enmarca dentro das competencias da Xunta de Galicia en materia de Administración de Xustiza e, por lo tanto, en implantación de novas tecnoloxías que permitan unha Administración de Xustiza máis eficaz e máis tecnolóxica. Xa está en marcha o terceiro Plan Tecnolóxico da Administración de Xustiza en Galicia, 43 millóns de euros, que xa supuso fitos moi importantes. Por exemplo, xa a día de hoxe o 100% das salas de vistas en Galicia están digitalizadas, o expediente judicial electrónico que permite un acceso a moitísimos expedientes que antes só se podía facer en papel xa está xeralizado. Hai un novo modelo de registro civil que permite facer todos os trámites online. Temos un proxecto piloto dunha oficina virtual de asistencia ás víctimas e queremos seguir avanzando, este é o obxecto deste acordo, e a plataforma de administración electrónica judicial que forma parte deste plan
necesita actualizacións e foi o que hoxe acordamos. Acordamos destinar 2,6 millóns de euros para mellorar e actualizar a plataforma judicial electrónica de Galicia. Para que? Pois para incorporar novas ferramentas basadas na IA, a inteligencia artificial aquí tamén ten moitas posibilidades de desenvolvemento e de mellora, facer compatibles os sistemas de xestión procesal que o Goberno central vai poñer en marcha co funcionamento nos xulgados galegos, mellorar o visor do expediente judicial, creación dunha carpeta de xustiza, en definitiva, seguir implantando medidas na Administración Judicial de Galicia para que cada vez poida aproveitar máis as vantaxes das novas tecnoloxías. Adicamos 2,6 millóns de euros a esta finalidade. Cambio de consellería, sector primario e consellería do mar, hoxe acordamos destinar, seguimos colaborando coas OPPs, as Organizacións de Produtores Pesqueiros en Galicia, que son 9, e acordamos destinar 3,6 millóns de euros para seguir apoiando a estas organizacións cos seus plans de produción e comercialización. Para que? Pois para mellorar a pesca extractiva, promover artes artesanais, incorporar tecnoloxía que permite unha pesca máis sustentable ou mellorar a promoción e venda dos seus produtos. 3,6 millóns de euros para colaborar coas 9 organizacións de produtores pesqueiros que existen en Galicia. Outro acordo da Consellería de Cultura, hoxe acordamos renovar un convenio que a día de hoxe a nosa comunidade de Galicia é a única que o mantén. É un convenio, un acordo coa Comisión Fulbright para que 6 galegos poidan completar a súa formación artística nos Estados Unidos. Digo que somos a única comunidade autónoma que conta cun programa específico, coa Comisión Fulbright. Van ser 300.000 euros, dos que a Xunta chega ao 85% e a Comisión o resto son axudas para custes de viaxe, manutención ou a matrícula para que 6 galegos poidan o amparo desta comisión. Ten un enorme prestixio e moita tradición de formación artística nos Estados Unidos, 6 galegos se poidan beneficiar destas estadías. Cambia a Consellería de Vivenda, como todos os consellos, seguimos dando pasos para cumplir ese acordo de duplicar o parque público de vivendas. Esta vez tócalle ao Concello de Vigo, onde estamos concentrando unha parte moi importante dos esforzos, no barrio Vigués de Navia, onde queremos habilitar moitas das vivendas públicas que queremos facer en Vigo. Hoxe o que acordamos é licitar as obras para construir 43 vivendas públicas en Navia, en Vigo, por un importe de 7 millóns de euros. Deste xeito, xa son 929 as vivendas que temos en marcha no barrio de Navia, en Vigo, a día de hoxe. Outro acordo en materia de vivenda. Recordarán que a semana pasada anunciábamos un novo plan de axudas, 5 millóns, para promover que os propietarios de vivenda rural poideran restaurar inmobles. Pois, hoxe, o que facemos darlle o visto e prace a destinar algo máis de 5 millóns de euros, 5,1 millóns concretamente, a impulsar a rehabilitación de edificios que sean o ben propiedade dos concellos ou ben propiedade da Xunta de Galicia para poñelos en alugueiros a precios accesibles. O que buscábamos no acordo da semana pasada, que decía 5 millóns, era que propietarios privados poderan rehabilitar para despois poñer en aluguer ou venta. Aquí é para que o podamos facer tanto os concellos como a Xunta con edificios da nosa propiedade. Por lo tanto, xa digo, son 5,1 millóns de euros. Por unha parte, os que en locais propiedade da Xunta de Galicia, concretamente nos concellos da Coruña, Sada, Ferrol e Ribadeo, queremos facer 20 vivendas públicas destinadas a alugueiro accesible, é dicir, alugueiro con precio social. E, por outra parte, tamén deses 5,1 millóns de euros, unha parte sería, para isto que acabo de decir, 2,1 para que os concellos rehabiliten vivendas de titularidade municipal e tamén despois as poñan en alugueiro a precios accesibles, a precios sociais. Os concellos de menos de 30.000 habitantes serían os que se poderían beneficiar destas axudas, e ademais a condición é que despois poñan en alugueiro estas vivendas rehabilitadas como mínimo durante 15 anos. Moi ben, cambio de Consellería de Acordo, Consellería de Política Social. Hoxe acordamos destinar, aumentando un 50% o que destináramos na última edición, destinar 855.000 euros para, no ano 2026, axudar as entidades que prestan apoio ás mulleres vítimas de trata ou de explotación sexual. 635.000
para a recuperación e integración sociolaboral das víctimas, queremos chegar a 900 mulleres, e a outra línea, 180.000 euros para prevención, medidas de prevención e medidas de apoio directo, primeiro apoio moitas veces a estas mulleres para que salgan da súa situación de explotación ou trata. Son 180.000 euros e queremos chegar con estas pequenas axudas moi directas ao redor de 3.000 mulleres. Outro acordo en materia a proposta da Consellería de Política Social, lle demos luz verde a unha liña de axudas para que poidan seguir as que xa existen funcionando e aumentar o número de casas do maior que hai en Galicia. 10,3 millóns de euros para os anos 26 e 27. O que queremos é que siga medrando esta rede. Ahora mesmo son 137 casas de maior que existen en Galicia e queremos que aumente, que medre ao redor, a previsión é 20 novas casas do maior. É dicir, o que queremos é que conte con ao redor de 160, 800 prazas e 100% gratuitas. E para iso destinamos 10,3 millóns de euros nos anos 26 e 27. Outro acordo en materia de política social, a semana pasada, a proposta da Consellería de Sanidade, aprobábamos a dotación para construir un novo centro de saúde no Concello de Mos, que iba a estar nas antigas instalacións do Hospital Psiquiátrico do Rebullón. Iba a ocupar unha parte e agora traemos unha nova obra que vai ocupar outra parte do edificio, a proposta da Consellería de Política Social, a construción do Centro de Coidados Intermedios, tamén nunha parte, por lo tanto, está no mesmo edificio que o novo Centro de Saúde no Concello de Mos. Os dous no antigo Hospital Psiquiátrico de Rebullón. O investimento para este Centro de Coidados Intermedios van ser 11,6 millóns de euros. Estes centros son centros públicos que buscan atender a persoas maiores que reciben unha alta hospitalaria, é dicir, xa non necesitan estar no hospital, pero tampouco están no estado necesario para poder irse ao seu fogar, se estaban nunha residencia, porque siguen necesitando coidados específicos de certa complexidade. Por lo tanto, se lles evita ter que estar nun hospital, pero, por outro lado, están nesta fase intermedia atendidos neste centro. E, por lo tanto, se les facilita a recuperación, sobre todo despois de posoperatorios, rehabilitacións complexas, vai ter capacidade para 58 persoas e a previsión, despois do acordo de hoxe, é iniciar as obras como moi tarde no segundo semestre do 26 e telas completadas en 18 meses. Hai que facer a licitación e todo e que poidan empezar antes de que remate a primeira mitad do ano 2026. Consellería de Educación, cambio de acordo dentro do Plan de Infraestructuras Universitarias, 40 millóns de euros ata o ano 2026. Hai unhas semanas aprobábamos aquí infraestructuras deste plan para que executaran as universidades de Santiago e de Vigo por 7,2 millóns de euros e agora toca o turno á Universidade da Coruña, o seu que aprobamos é destinar 2,8 millóns de euros para construir parte do que vai aportar a Xunta de Galicia para construir un centro de investigación e innovación da industria intelixente no Concello de Ferrol, para convertirlo nun polo de innovación que lidere iniciativas tractoras, sobre todo de enseñaría naval, eólica, mariña, robótica ou hidróxeno verde que se está desenvolvendo moito na zona de Ferrolterra. Por tanto, vai estar situada no campus de especialización, o campus industrial, que foi o primeiro de España que se acreditou como campus especializado. Unha aportación de 2,8 millóns que corresponde á primeira fase do que vai aportar a Xunta de Galicia, aportará outro tanto para que, pero bueno, con esta cantidade xa comeza a licitación das obras co objetivo de ter rematado o centro a finais do ano 28, principios do ano 2029. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Planificación de Infraestructuras, na vivenda, pero na parte de infraestructuras hoxe aprobamos a contratación das obras para rematar a autovía Lugo-Sarria. Esta licitación vai ter un importe importante de 37,3 millóns de euros. É o último treito da conversión en autovía do corredor Nadela Sarria. O primeiro tramo de desdobramento leva aberto xa, pois fai agora 3 anos, investimos 25 millóns de euros. Naquel momento, cando se fixo esa apertura, comprometeuse o acordo que agora tomamos e que vai beneficiar a un área con 100.000 habitantes. Son 13,15 kilómetros
que van desde Nadela ata a Pobra de San Xiao, percorre, por lo tanto, os concellos de Lugo, Corgo e Páramo, e a previsión é licitación inmediata, logo deste acordo, nos primeiros días do ano 2026, en canto entre en vigor o orzamento, como esperamos, e o prazo de execución será de 30 meses dende a adjudicación das obras que, insisto, se licitarán nos primeiros días do mes de xaneiro. E cando este rematada esta obra, o investimento na nova autovía que une Sarria e Lugo será de 62 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia. Últimos acordos, dous acordos en materia de sanidade, tres acordos en materia de sanidade, son dos acordos e un balance. O primeiro acordo ten que ver coa investimento, o esforzo que sigue facendo a Xunta de Galicia para permanecer unha posición punteira en todo o que ten que ver coa investigación e o tratamento das enfermedades oncolóxicas. Imos ser a primeira comunidade autónoma, agardamos que no ano 2026 podamos poñer en marcha o Centro de Protonterapia, o primeiro público que funcionará en España. Xa está funcionando o Centro de Fabricación de Terapias Avanzadas de Medicamentos CAR-T e hoxe autorizamos a compra de medicamentos, os chamados medicamentos de inmunoterapia oncolóxica para os hospitais públicos galegos, por un importe de 110 millóns de euros. Vai ser un acordo marco para a suministración destes medicamentos de inmunoterapia oncolóxica durante o ano 2026. Son medicamentos moi novedosos, por tanto, dun elevado custo, pero que están revolucionando o tratamento de certos cancros, o de mama, ou de pulmón, por exemplo. Frente á quimioterapia tradicional, teñen moitos menos efectos secundarios, tratamentos moito menos agresivos, se están revelando moito máis eficientes. E, por lo tanto, autorizamos, dentro dun convenio marco, a compra de lotes por 110 millóns de euros de medicamentos oncolóxicos, inmunoterapia oncolóxica para o ano 2026. Outro acordo en materia de sanidade ten que ver coa atención ás emerxencias que se fai a través do 061. Saben que Galicia conta con dúas bases para o funcionamento dos helicópteros de atención médico urxente do 061. Unha está en Santiago e outra en Ourense. No ano 24 realizaron 846 servizos, máis de un servizo diario, e no que vai de ano ainda non rematou 760. Por lo tanto, é un servizo moi importante que hai que seguir potenciando e hoxe acordamos aprobar a licitación, para licitarlo inmediatamente, o contrato do Servicio de Transporte Sanitario Urxente Aéreo para os vindeiros 8 anos, por un importe de 55,6 millóns de euros. Hai moitas novidades. A primeira e fundamental é que, por primeira vez, ata agora non sucedía, un dos helicópteros poderá facer voos nocturnos, é dicir, en horario nocturno, un dos helicópteros, concretamente o que ten a base en Santiago, poderá funcionar e, por lo tanto, poderá atender as emerxencias. Ata agora eran de orto caso e, por lo tanto, só se activaba en horas de luz. Por tanto, o helicóptero de Santiago pasa a estar en funcionamento as 24 horas do día, casi o dobre do tempo actual, funcionaba nos meses máis longos 12 horas. Vai, ademais, contar, hai varias melloras, tecnoloxía precisa para, non é só que poda voar, poder atender durante a noite tamén estes enfermos no helicóptero, que poida voar en condicións meteorolóxicas máis adversas do que o podían facer os helicópteros actuais, e as aeronaves tendrán maiores prestacións, serán máis cómodas e máis seguras para os usuarios, e tamén máis potentes, insisto, para poder volar en climas adversos, en situacións nas que a toda agora non o podían facer. Isto as dúas naves. Por lo tanto, mellora importante, custo tamén elevado para os próximos 8 anos, 55,6 millóns de euros para o funcionamento dos dous helicópteros do 061, dos cales, insisto, pasa a funcionar 24 horas ao día. O último acordo en materia de sanidade decía que non era un acordo, é un balanzo sobre os efectos da folga convocada a nivel nacional e por decisións tomadas polo Ministerio de Sanidade dos médicos, do persoal médico. Xa digo, paro nacional en protesta polo Estatuto Marco que está elaborado o Goberno Central, como vostedes coñecen, e que, lóxicamente, tuvo repercusión, efectos en toda a sanidade a nivel nacional e, por lo tanto, tamén na sanidade galega. Lóxicamente, o Servicio Galego de Saúde realizou as súas previsións de planificación e organización. Foi posible manter toda a actividade urxente e a vencellada aos pacientes chamados de prioridade 1, que son aqueles que teñen que ser operados en menos dun mes,
Pero, malia todo, lóxicamente, producíronse efectos non desexados e houbo que cancelar parte da actividade programada. Os datos hoxe avaliados polo Consello, presentados pola Consellería de Sanidade, indican que os 4 días de folga nacional obrigaron a suspender, non chegou, pero preto de 60.000 procesos sanitarios no Servicio Galego de Saúde, na Sanidade Pública de Galicia. 1.100 cirurxías, casi 3.000, 2.900 probas diagnósticas, 27.800 consultas hospitalarias e 27.200 consultas de atención primaria. Pois ben, das 1.100 cirurxías suspendidas, algo máis da metade, o 54%, xa están reprogramadas e vanse facer esta mesma semana que hoxe comeza, e a previsión é que o resto, ata chegar ao 100%, poida estar realizada antes de que remate o ano 2026. Tanto, fixemos a planificación, podemos facer respecto ás cirurxías, era o máis urxente esta reprogramación, pero, lóxicamente, volvemos a facer un chamamento, igual que fixo a Xunta de Galicia, a Consellería de Sanidade, respecto á folga que estaba convocada a nivel autonómico, hai unhas semanas ao Ministerio para que fa un esforzo e se chegue a un acordo. Estamos vendo a repercusión de 4 días e recordo que están convocados paros para o mes de xaneiro outra vez en toda España, por tanto, pedimos ao Ministerio que faga un esforzo de negociación e tamén a outra parte e que se chegue a un acordo porque, volvo a decir, en 4 días vostedes acaban de comprobar as cifras e a repercusión que esta folga supuso. Último acordo que explicará a Consellería de Economía e Industria máis polo miúdo ten que ver con un tema fundamental que é a necesaria planificación eléctrica, competencia estatal, pero que afecta moi directamente o desenvolvemento económico e industrial de cada comunidade autónoma. Galicia necesita infraestructuras eléctricas modernas e adaptadas ao noso tecido industrial, o actual e tamén o crecemento que prevemos no futuro. Agora mesmo hai máis dunha dúcia de proxectos estratégicos que siguen pendentes, non teñen asegurada, a día de hoxe, a cobertura das súas necesidades en materia de abastecemento e potencia enerxética. Estamos, ademais, nunha transición verde na que a enerxía verde, temos dito moitas veces, cada vez vai ser máis demandada e, polo tanto, debe estar cada vez máis planificada. Non é de recibo que volvamos a ver como unha nova discriminación a hora de planificar. Acabamos de ver nas asignacións que nos fai o Goberno Central respecto ás melloras previstas na rede eléctrica para o período 25-30. Por tanto, hoxe o que acordamos, explicar ahora a conselleira, é presentar alegacións á proposta que coñecimos do Ministerio para a nova planificación eléctrica 2025-2030, que apenas reserva menos dun 3%, un 2,7-2,8%, do investimento total que pensan facer a nivel nacional non chega ao 3% para Galicia. É dicir, dos máis de 13.122 millóns previstos nesta planificación, solo 367 serían para Galicia e deles solo 215 para novas actuacións. Decía que, aparte de outras necesidades, hai máis dunha dúcia de proxectos declarados estratégicos pola Xunta de Galicia, con creación de centos de postos de traballo, que deberían ser atendidos e que, dende logo, non poderán serlo con esta planificación. E os novos megavatios para Galicia non chegan a 2.000 frente aos 8.000 que solicita a Xunta de Galicia por ser absolutamente necesarios e urxentes. Pero, para máis detalle, dou a palabra á conselleira. Bo día, e grazas, presidente. Bueno, pois o informe que presentamos hoxe refírese ás alegacións, como dicía o presidente, que presentamos o borrador desta nova planificación eléctrica que se presentou polo Goberno Central, polo Ministerio de Transición Ecolóxica, e se publicou en outubro deste ano. Ben, as alegacións refírense, e o explicaba o presidente, a algo tan fundamental para o desenvolvemento industrial e para a evacuación de enerxía como esa rede de transporte que é a columna vertebral de todo o sistema eléctrico e que basicamente pois son todas as subestacións e as liñas de 220 de 400 kilovoltios que soportan pois a mediana e a gran industria de España e tamén permiten a evacuación da correspondente enerxía. Esta planificación, en primeiro lugar, hai dúas cuestións fundamentales que temos que ter en conta. E o primeiro é que chega tarde, é unha planificación 25-30,
Hai que ter en conta que a planificación vai levar unha tramitación ao longo do ano 26 cunha correspondente tramitación ambiental. No ano 27 tramitarase os proxectos das distintas subestacións e liñas, co cal, pois, antes do ano 28-29 non van poder comezar as obras correspondentes ás infraestructuras que están contidas nesta planificación. Eu creo que con este dato pois, pode verse claramente a tardanza e, sobre todo, pois, a antigüidade deste sistema de planificación respecto do que precisan os proxectos industriais que, como sinalaba o presidente, pois, son moitos os que xa coñecemos e moitos os que nestes anos van a aparecer e querer investir en Galicia. E o segundo dato sobre a planificación é que unha planificación, ademais de tardía, é lenta e insuficiente. É insuficiente polo que vou explicar agora, tanto polos megavatios como pola cuantía económica que se inviste en Galicia do total que o Goberno central pois ten manifestado que vai investir na planificación eléctrica nacional. O contexto no que se presenta esta planificación pois é cunha planificación actual do 21-26 que saben que xa foi moi escasa para Galicia, comezou cun investimento só dun 1% e logo con modificacións que se fixeron no ano 24 chegamos a un investimento dun 2,5%. Algúnas das cuestións que se incluíron nesa planificación, nesa modificación, como foi, por exemplo, a alta tensión para Vigo, que recordarán que foi pois anunciada polo Goberno Central como un gran logro, todavía non está comezada e, de feito, se inclúe neste novo borrador 25-30. Ben, en marzo de 2024 comeza o proceso de elaborar esta nova planificación 25-30, ábrese a posibilidade de que as comunidades autónomas solicitemos as necesidades que temos dentro da rede de transporte. A Xunta de Galicia, naquel momento, solicitamos, entre outras, destaco as máis importantes, a construción dunha nova subestación na zona do centro e oeste de Lugo, reforzos en zonas de Lugo, Coruña e Ferrol concretas, novas posicións, novos puntos de enchufe en Coruña, Meirama, As Pontes, Dumbría e Vilaboa, e logo reforzos da rede necesarios para garantir a resiliencia e a robustez da rede de transporte. En setembro, como recordarán, o secretario de Estado, sen ningún tipo de borrador nin de documentación técnica, foi convocando as distintas comunidades autónomas. Naquel momento, sen documentación e sen orzamento, se nos explica que se reforzarán 3 provincias e que unha delas se adianta que é a provincia de Lugo na toda a zona centro e sur de Lugo quedaba sen conexión. En outubro, por fin, como dicía antes, publícase o borrador concreto onde temos máis datos sobre cal será a planificación para Galicia nesta nova rede de transporte. O investimento total que coñecemos por primeira vez aquí, o que sinalaba o presidente, 13.122 millóns de euros. Galicia recibiremos aquí 367 millóns, é dicir, un 2,8% do investimento total, pero é fundamental que, ademais desta escasa cuantía, soamente 215 millóns van destinados a novas actuacións de planificación eléctrica, é dicir, o restante van incluindo inversións, conexións, reforzos que xa viñan da anterior planificación, pero non están executados, o caso claro é o de Novo Vigo que acabo de dicir, e tamén incluese reforzos para atender con carácter xeral o sistema, pero que non se refiren a puntos concretos de conexión para novas infraestructuras ou industriais ou de evacuación. Cales son as novas actuacións que se inclúen? Pois na planificación da Coruña se inclúe unha nova subestación en Ardora e ampliacións nas subestacións de Sabón e Agrela. Sen embargo, esta zona é unha zona moi relevante polo incremento de proxectos industriais que están aparecendo e, polo tanto, sería moi importante, como así se solicitou no seu momento o secretario de Estado, unha subestación de 400 kilovoltios na zona da actual Sabón 220 para poder garantir efectivamente as conexións industriais e a evacuación dos futuros proxectos de eólica mariña. Tamén se inclúen outras actuacións de renovacións parciais de liñas, non me deteño, creo que está aí na diapositiva, Vivei, Pontes de García Rodríguez, Sabón e Tribes, e repotenciación de 2 liñas en As Pontes e Belesar. Isto é todo o que está incluído no documento concreto que presenta o Ministerio. Son moitas máis as solicitudes feitas pola Comunidade Autónoma de Galicia con coñecemento, como digo, sobre os proxectos industriais previstos e a evacuación necesaria que as contidas actualmente nese documento
sinalado polo Goberno. Nas diapositivas que creo que se facilitaron a todos os medios, pois se pode ver perfectamente a proposta que fixo a Comunidade Autónoma e as actuacións contempladas, que son as distintas zonas dende Sabón, Meirama, Belesar, As Pontes, Ferrol, Pontevedra, as que teñen que dar servizo á evacuación das centrais hidroeléctricas reversibles, pois moito máis amplas, como ven, do que pois se inclúe. Especialmente preocupante, en seguinte diapositiva, é o caso da provincia de Lugo, que xa dende o primeiro momento se nos manifestou pola Secretaría de Estado que non se pretendía reforzar absolutamente nada nesta provincia. Eu creo que se pode ver perfectamente no mapa como da totalidade das liñas, pois a provincia de Lugo queda absolutamente desatendida tanto para necesidades industriais como para evacuación, salvo no que se refire á zona norte. Xunto con esta zona de Lugo tamén resulta preocupante a zona de Curtis Teixeiro, que tamén se nos avanzou nesa reunión. Contas Curtis, como saben, con moito solo empresarial, con grande interese para desenvolver proxectos, entre outros un centro de datos, e aquí hai dificultades para atopar unha solución técnica que podería, pois, precisamente pasar por unha subestación en Lugo de onde se mallase a liña para a zona de Curtis, pero que resulta actualmente imposible por como está a planificación establecida. Ben, este é o contexto do que partimos e con isto pois as alegacións que se someteron hoy ao Consello de Xunta e que se presentarán próximamente van relacionadas coas dúas cuestións das que falaba. Por unha banda, o investimento. Creemos claramente que o investimento é inferior ao que corresponde a nosa comunidade, ese 2,8% é moi inferior á demanda enerxética que ten Galicia actualmente, a proxectos maduros dende o punto de vista das súas tramitacións administrativas e mesmo de apoios económicos que teñen obtido no marco de fondos europeos e, polo tanto, pois van ser imposibles de executar se non se acometen as infraestructuras eléctricas correspondentes. E, por outra banda, tamén é moi baixa a cuantía, tendo en conta a capacidade de produción de renovable que ten actualmente a nosa comunidade autónoma, que estamos producindo un 8,8% da xeración eléctrica a nivel nacional, co cal pois demandamos como a mínimo un 6,7% dese total de 13.000 e pico millóns. Creemos que o lóxico, o xusto é que ademais permitiría unha cohesión territorial adecuada xerando proxectos industriais en zonas como a provincia de Lugo, que ademais son grandes xeradores de enerxía eléctrica e, polo tanto, teñen o potencial de evacuar e de xerar enerxía para grandes proxectos industriais. En segundo lugar, pois as alegacións van xa polo miúdo sinalando o destino concreto do investimento para Galicia. Eses 1.900 megavatios, dos 8.000 megavatios totais que sinalaba o presidente, é imprescindible que coñezamos a distribución territorial da nova potencia que non coñecemos cos datos que agora mesmo deu o Ministerio. É imprescindible para poder coñecer onde se van situar os proxectos industriais e, como dicía, se os proxectos industriais concretos que agora temos sobre a mesa se van poder conectar. Co cal, e con isto remato, pois son unhas alegacións que demandan maior capacidade de consumo e de evacuación e que o que pretenden é que non se condene de algún xeito dende o punto de vista do desenvolvemento industrial a determinadas zonas da comunidade ou que non se fagan morrer proxectos que de non reforzarse a rede de transporte pois van ser inviables. E tendo en conta, como acabo de dicir, que é necesaria, e iso é o que estamos reclamando en primeiro lugar en todas as conferencias sectoriales, unha reforma urxente da lei do sector eléctrico que acomode de xeito simultáneo, dinámico, as inversións na rede de transporte cos distintos proxectos industriais, porque cos prazos que estamos manexeando, isto que estamos agora traballando, como digo, non vai ser unha realidade antes de 2029, co cal estamos falando de que os investimentos ou os investidores que chegan a España pois teñen que pensar en que poderán comezar a facer as operacións oportunas nas súas fábricas pois xa rodando o 2030, o cal creemos que non é de recibo se queremos un desenvolvemento económico e industrial de España pois o nivel que creemos que pode telo. Nada máis, moitas grazas. Non sei se hai cuestións. Pois gracias.
Bos días, presidente. Bos días. Dúas cuestións. A primeira, onte saíron á rúa milleiros de persoas reclamando que o proxecto de Altri non siga adiante, que se lle dea carpetazo. Ten pensado a Xunta facelo e, en todo caso, a que agarda para tomar unha decisión? E, por outra banda, quería preguntarlle, despois dos casos coñecidos no PSDG, de como se está xestionando ese presunto acoso sexual, se vostede cree que o secretario xeral dos socialistas galegos debería dimitir. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, vou decir o que resposto sempre ante unha pregunta lóxica despois dunha manifestación que se soe ter lugar o domingo. Eu respeto moito os manifestantes que foron de boa fe onte. Todo parece indicar que o apoio foi menor, a base de 100.000 na anterior, non sei se non a cifra certa ou non, pero evidentemente 100.000 non houve ni moito menos na de onte, pero eu respeto os que foron de boa fe, é lóxico, despois da toda a propaganda e de todo o bombardeo interesado por certas forzas políticas que hai xente que de boa fe pois pensara que tiña que estar onte ali. Por lo tanto, total respeto e tamén quero transmitirles a total tranquilidade, ou decir algo que tamén dixen moitas veces, nunca tomaremos ninguna decisión que non veña avalada polos técnicos. E, por lo tanto, aquí vai seguir sendo así e, por lo tanto, no momento en que haxa que tomala, respostando a pregunta que me facían sobre esta cuestión, sobre a cuestión deste proxecto hai unhas semanas, decía que a día de hoxe, sin financiamento, sin conexión eléctrica, acaba de explicar a conselleira, ao final é unha decisión empresarial como calquera outro proxecto que nos fiscalizaremos sempre do punto de vista do cumprimento da normativa. En todo caso, volvo a chamar a atención sobre as manifestacións das forzas políticas de sempre, que sempre se activan para que non veñan investimentos a Galicia e nunca se activan para reclamar aqueles que os que temos dereito e nos negan. Acaba de explicar a conselleira como nos enfrontamos a unha planificación eléctrica que volve a discriminar clarísimamente, e creo que de xeito indiscutible, a Galicia. Nada lle escoitei decir a este partido sobre esta cuestión. Acabamos de ver esta fin de semana como a negociación do Goberno de España centrouse en que saliran ben paradas as pesquerías no Mediterráneo a cambio probablemente de que non saísen, ni moito menos tamén, as outras pesquerías que son as que interesan a Galicia. Non escoitei a estas forzas políticas que onte tanto se manifestan dicir unha palabra. Por lo tanto, un pouco de seriedade e que os galegos xulguen o que defendemos uns e o que defenden outros. Respecto á segunda pregunta, mire, o que está claro é que hai uns exemplos de cinismo e aquí non digo eu que se mentira, é que o están dicindo outros responsables do Partido Socialista. Por lo tanto, o que teña que pasar respecto ao futuro dos cargos do Partido Socialista terá o que decidir o propio Partido Socialista, os seus órganos, pero, bueno, vendo as manifestacións, ao final o que se está vendo é que a falla de unidade, a desorganización que xa un podía adiviñar por outras cuestións, agora está saindo, e os asustes de conta, supoño, tan tradicionais do Partido Socialista, agora se están vendo en toda a súa crudeza nun tema especialmente importante. Por lo tanto, eu o que pediría é menos cinismo, máis contar a verdade, menos poñerse de perfil, tamén por parte do BNG, que é o que sustenta e goberna en moitísimas administracións, empezando pola Diputación de Lugo, co Partido Socialista, respecto ás decisións e o futuro dos cargos políticos, eso terá o que decidir, insisto, os propios partidos políticos. Pero, bueno, estamos vendo que non se cortan un pelo agora de manifestarse públicamente algún representante do Partido Socialista sobre o que lle parecen os seus teóricos xefes. Bos días, presidente. Estados Unidos vende a aprobar unha nova estrategia de seguridade nacional que acusa a Unión Europea e a inmigración do borrado da civilización europea e aposta polo poder fronte á democracia liberal e a intervención de Estados Unidos en Europa. Como valora a Xunta esta nova aposta dos Estados Unidos por intervencionismo e que riscos cree que poida ter para Galicia? Pois mire, estuve, como saben, en Bruselas a semana pasada, percibín claramente que
o clima que existe ahora respecto ao novo marco financiero que se está negociando nestes momentos está moi influído sobre esta actitude de Estados Unidos e sobre a necesidade de Europa de reafirmarse prepararse para todo iso, para un novo escenario no que a relación cos Estados Unidos parece ser, por todo estamos vendo, que non vai ser a mesma. Por lo tanto, creo que estamos nun momento de decirlle a Europa que conte moito máis cos seus territorios, esas políticas recentralizadoras, esas políticas de decir que hai que priorizar algúns sectores que pode ser non discutir en estes momentos, pero non a costa claramente dos outros que tamén son importantes, isto que estamos discutindo agora mesmo. Por lo tanto, creo que esa posición de Estados Unidos obriganos a replantearnos moitas cousas. Europa debe ser agora máis Europa, debe ter as cousas máis claras e debe estar máis unida que nunca. Boa tarde. Eu quería volver sobre os presuntos casos de acoso sexual no Partido Socialista. Hoxe na rolda de prensa Pedro Sánchez dixo que se actuou con contundencia e volveu a dicir que o feminismo era a seña de identidade do PSOE. Non sei que opinión lle merecen esas declaracións. Gracias. Pois a mesma opinión que lle merecen. Estou seguro que há moitísimos, me atrevo a decir que a maioría, claramente a maioría, dos españoles e dos galegos, que non sei se a desconexión ou a cara dura do presidente do goberno, unha fuxida para adiante cada vez máis evidente. E o problema é que, se el realmente, eu creo que non, sinceramente, pero se el realmente no seu foro interno pensa que alguén lle cree o que está dicindo, para empezar teria que creer eu creo que el, sinceramente, é imposible que se crea o que dixose. Boa tarde, presidente. Tres preguntas. A primeira, hoxe o PSDG, nunha roda de prensa, dixo que a Xunta fixera unha reforma legal a través da Lei de Acompañamento dos Orzamentos, polo que se modificaba a Lei de Proxectos Industriais para, por dicirlo así, compensar a Altri, a empresa que proxecta Altri, en caso de que este non saíra adiante. Diz que lle habería que pagar sobre 800.000 euros, segundo denuncia o PSDG. Non é un pouco unha valoración desto que di o PSOE. A segunda cuestión é, a semana pasada o Goberno Central aprobaba o proxecto da condonación da débeda, que agora pasa ao Congreso, e desde o Goberno Central chamábase un pouco o Partido Popular á reflexión, porque dicía que isto beneficiaba a todas as comunidades. Sabido é a postura da Xunta a respecto desta condonación, pero é se a través desta chamada de diálogo desde o Partido Popular de Galicia e a Xunta sigue se mantendo a postura tradicional que tiñan, e tamén que se tiña falado no pasado por parte da Xunta de a posibilidade de recorrer á xusticia, incluso contra esta condonación da débeda, e como está esa posibilidade. E a última cuestión é a raíz da folga que hai mañán e pasado no ensino. A Consellería estuvose reunindo con varios sindicatos, hoxe mesmo tiña unha reunión con un dos sindicatos convocantes, o Estega, pero desde a CIGA critican que a eles non se lles convoque para unha reunión, cando son o sindicato mayoritario no ensino público. Entón, como valora vostede o que este sindicato califica como unha exclusión? Gracias. Sí, imos ver. A primeira pregunta, que un partido como o Partido Socialista de Galicia, ahora mesmo na situación en que está, había unha pregunta de antes, supoño que non está moi centrado para decir cousas cun mínimo de sentidiño, e iso que vostede me decía é un bo exemplo. En materia industrial, o Partido Socialista de Galicia ten ese líder tan posto en cuestión ahora mesmo polos seus propios compañeiros, ten o triste récord, ademais fachendea moito diso, de deixar toda unha provincia, explicaba a conselleira, sin conexión para decir que ele é o responsable de ter parado un proxecto industrial. Supoño que esta será a derivada. Entendo que agora mesmo non están moi centrados e por eso din este tipo de cousas que non teñen ningún sentido. A ver se centran canto antes. Despois, a segunda pregunta. Mire, acabamos de coñecer, saliu un dato ahora, Galicia é a comunidade autónoma onde máis se reduciu a débeda pública no terceiro trimestre. A comunidade autónoma entre todas as de España, entre todas as 17 máis as cidades autónomas. Por lo tanto, eu me reafirmo no que dixen. Toda esta condonación é porque hai algunha comunidade autónoma, que todos temos na cabeza, que necesita imperiosamente esa reducción para poder seguir sobrevivindo. Galicia non a necesita, o que necesita é un financiamento que cubra todos os eivas de falta de fondos que necesitamos para prestar servizos polas nosas condicións específicas. E iso é o que hai que facer. E iso é o que non aborda, baixo ningún concepto, o Goberno Central, porque nin pode, nin quere, nin lle interesa, nin ten a cabeza agora mesmo con todos os líos judiciais e todos os líos de corrupción que ten para plantexarse algo tan serio.
Por lo tanto, é certo, non cambiou a nosa posicionamento, porque, ademais, aceptar eso supón que debamos máis do que debemos agora. Unha comunidade autónoma que, insisto, está facendo estes esforzos de reducción. E, en todo caso, respecto á súa pregunta, por contestarlle a totalidade da pregunta, ten agora mesmo o Goberno Central algunha capacidade para aprobar algún tipo, isto hai que aprobalo por unha lei orgánica, se non me engano, algunha capacidade para apoiar algún tipo de iniciativa legislativa, e que xa non ni me planteso o que faríamos, porque estamos vendo a nula capacidade para impulsar acordos que ten ahora mesmo o Goberno de Pedro Sánchez. Respecto á terceira pregunta, nós asinamos hai un tempo un acordo histórico moi importante con varios sindicatos do ensino. A CIGA non estuvo porque non quiso. Dende entón, todo o que escoitamos é que para conseguir os seus obxectivos o que hai que facer é promover o conflito como ferramenta de consecución dos fins que persiguen. Polo tanto, un sindicato que di isto chama moito a atención que se queixe de que non está nas reunións. Descoñezo se efectivamente foi chamado ou non, neste caso concreto, non estou nese día a día de como está manexando estas reunións a Consello de Educación, lóxicamente, pero eso, o que sí que sei é que se queixe un sindicato que dixo que na Algarada, por certo, apoiado polo partido co que se identifica polo BNG, na algarada, no conflito, na tensión, está, según eles, a solución aos problemas. E despois se queixan de que non se quere dialogar con eles, que querer se quere dialogar con todo o mundo, con que non quere é moi difícil. Boa tarde. Volvendo aos casos de acoso sexual, vostede fala de que o PSOE mira para outro lado, que se pon de perfil. O que lle quero preguntar é, tendo en conta que se mantivo un conselleiro durante varios meses que estaba denunciado na policía por agresión sexual, fai vostede autocrítica de como xestionou nese momento este caso? Faría agora de algunha outra maneira? Gracias. Sí, mire, vou dicir tres diferencias que eu topo respecto a iso. Primeiro, eu non mentí en ningún momento. Creo que aquí se contaron moitas mentiras durante esta semana por parte do Partido Socialista. Segundo, a min, cando tuve noticia, era un caso que xa estaba no ámbito judicial e en canto hubo o primeiro pronunciamento judicial, coñecen vostedes a miña decisión, que é dimisión de todos os cargos. Terceiro, sinceramente, eu de logo non o pretendo, non vou por aí dando leccións como foi dando o Partido Socialista, que en canto tuvo os casos que coñecimos, fixo todo o contrario das leccións que nos daba os demais. Quería pedirlle unha valoración sobre a enquisa de sondaxe que publicou onte a Voz de Galicia, na que lle dá unha maioría absoluta, pero con un escano menos ao PPDG. Bueno, tendo en conta que estamos a mitad de legislatura, pois o difícil que é o día a día, eu celebro certamente uns resultados que, por suposto, que aspiro a mellorar, pero creo que pensar que os galegos, nestes momentos onde as maiorías son tan complicadas, que os galegos, casi 2 anos despois, sigan pensando que o labor do Goberno da Xunta merece a confianza por maioría absoluta, eso estimula moito para seguir intentando facelo ben e para mellorar, con toda humildade. É unha enquisa, pero, lóxicamente, eu prefiro que a enquisa diga que seguimos tendo unha confianza maioritaria que o contrario, e, por lo tanto, seguiremos traballando. Os galegos apostan pola estabilidade, consideran que as cousas se están facendo razonablemente ben, por suposto, con moitas cousas que mellorar, e, por tanto, eu o agradezo sinceramente moito máis nestes tempos onde conseguir a confianza cidadán é tan difícil. Hola, bons días, presidente. Quería preguntar varias cuestións. A primeira era tamén relacionada coa gran polémica da semana pasada, e é que tanto o PSOE como o BNG insisten a acusar o Partido Popular de intentar facer certo electoralismo ou aproveitarse das víctimas para sacar réditos políticos, en concreto coa Diputación de Lugo. É dicir, que agora, se antes pendía dun fío, agora máis. Unha segunda cuestión vai relacionada cunhas declaracións que fixo César García Novo, que é un catedrático de Dereito Tributario, un dos impulsores, por así decirlo, do debate da taxa turística, que di que unha vez que implantada vese que os efectos son positivos, e, sobre todo, di dúas cuestións, que habría que aumentar un pouco as porcentaxes e situalas a nivel de outras zonas de España e da UE, e preguntarlle se a Xunta ten previsto plantexar esta taxa, ainda que sea con
digamos, con pouca cantidade tamén nos albergues da Xunta, como plantexa este catedrático. E unha última cuestión vai relacionada coa situación que hai no Estado. Comentou aquí varias veces que o goberno de Pedro Sánchez é un goberno, digamos, un pito sin cabeza. É unha metáfora que fago eu, obviamente, de interpretación, non? Pero quería preguntar se cree vostede necesaria, como xa lle piden outras formacións, que o PP plantexe unha moción de censura. Gracias. Sí, vamos a ver, a primeira pregunta, electoralismo. Bueno, vostedes, unha compañera súa me preguntaba se eu creía que tiña que dimitir o líder do Partido Socialista. Estou seguro que, sin ningún caso similar, no que agardo non estar nunca, lle preguntaran a él, estou seguro que empezaría a decir que, por suposto, e tal. Eu simplemente dixen que sulguen os seus compañeros, que creo que xa están sulgando públicamente, como decía, sin cortarse un pelo. Por lo tanto, non quero facer electoralismo desto, creo que hai cousas que se califican por si solas e tampouco quero dar leccións, que levan moitos, que en dar leccións fai electoralismo e, por tanto, como recibimos moitas leccións dos que non podían dalas, e lo vemos, prefiro non facer o mesmo. Sinceramente, creo que este tipo de cousas como as que vimos esta semana aos ciudadanos non lle gustan nada, nin que se conten mentiras, nin que haxa ese cinismo, volvo a decir, o cinismo do BNG, que a ver que vai facer, que está facendo xa, porque ademais tampouco lle escoitei decir nada ao BNG respecto ao que está pasando a nivel nacional. Recordo que son un dos apoios, presumían de todo iso, por lo tanto, creo que a xente sulga por si mismo as posicións e o que decimos uns e o que decimos outros. Respecto á taxa turística, non coñeces o estudio, non sei se un pouco prematuro xa para tirar resultados falando dos seus efectos, se negativos ou positivos. En todo caso, é discutible. Os directamente afectados, que son os hosteleiros, que non querían a taxa turística que decidiu implantar algúns concellos, están dicindo que se está resentindo as cifras de afluencia turística. Por lo tanto, eu pediría un pouco máis de prudencia para avaliar os resultados. Xa digo, non coñezo ese estudio, nin sei con que parámetros se está facendo. E, en todo caso, a Xunta de Galicia xa cobra un precio por aloxamento nos albergues do Camiño de Santiago. A idea é seguir facendo unha actualización, como viñemos facendo estes anos, pero non derivados dunha taxa turística. Non están nas nosas previsións. Coñecen vostedes a miña opinión sobre a taxa turística e non penso cambiála, porque creo que agora mesmo os fundamentos da miña opinión se siguen mantendo. Creo que eran os tres temas, non? Eu que creo que así non podemos seguir, dende logo, non podemos seguir. Por lo tanto, onte nos decía o presidente do Goberno, incluso como ríndose, que estar no Goberno renta, decía, lle rentará a él. Seguro que hai moitísimos españois e moitísimos galegos que pensan que así non podemos seguir. Acabamos de ver, como nos explicaba a Conselleira de Economía e Industria, un problema real, un problema que influye na creación de moitísimos postos de traballo no futuro de moitas industrias, e isto non hai a quen plantexarlo, nin ningún ministerio, que non están para iso. Teñen a cabeza ahora mesmo a ver se lles van entrar a pedirles documentación dun xulgado, se vai saltar un caso de corrupción que lles afecte directamente. Teñen a cabeza neso e iso impide atender as cousas serias. E así non podemos seguir. É o que eu digo, e o lóxico a estas alturas, e andarán vostedes, que si as enquisas, esa sí que falábamos antes de enquisas, si as enquisas do señor Tezanos esan verdade, o presidente do Goberno non tería absolutamente ninguna dúbida en convocar eleccións. Non as convoca porque sabe que as va a perder. E, polo tanto, todas as actuacións que leven realmente a que isto cese dunha vez me parecen ben. A partir de aí, o instrumento que ten que ser, teñen que decidilo, que teñen a capacidade de utilizalos, que non son eu. Moi ben, moitas gracias.